Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos, moi boas tardes. Estamos ca información hoxe, venres día 31 do mes de outubro, último día do mes na radio e na televisión municipal de Cerceda. Imos a falarlles pois do ciclo Mestre Mateo, que cambiou datas para a semana que ven e para a seguinte. Falaremos das charlas gratuitas para maiores sobre o manexo do teléfono móvil. O luns que ven hai unha nova sesión. Na xornada de mañán hai un magosto veciñal en Meirama e falaremos tamén da festa do San Martiño en Cerceda, que queda unha semana para elo. Tamén falaremos das subvencións para entidades deportivas e culturais que xa se convocaron. Falaremos de obras que se están levando a cabo no Concello e da festa do motor, que será tamén no próximo mes de novembro, terceira edición. O Concello dispón de unha oficina de rexistro clave, falaremos de axudas á natalidade e tamén falaremos nos deportes dos partidos desta fin de semana, donde hai moitos que non teñen xornada por mor de que festivo mañán. En canto tempo, as previsións son que para a xornada de mañán sábado hai unha clara melloría no tempo, xa que vai entrando pouco a pouco un anticiclón. Falamos do ciclo Mestre Mateo, que o Concello de Cerceda está participando neste circuito de cinema galego a través da Diputación Provincial. Está tendo lugar no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. En total son 8 longometraxes. Cambiouse de data en algúns deles. Por exemplo, onte xoves tiña lugar a proxección da película Prefiro condenarme, e decirlles que agora vai a cambiar en canto ao resto das dúas que quedan pendentes, van a ser os venres da seguinte semana. É dicir, hoxe venres non haberá longometraxe do ciclo Mestre Mateo e si haberá o venres da seguinte semana, venres 7 de novembro, ás 8 da tarde proxectarase a película As Neves, mentras que o seguinte venres 14 de novembro terá lugar ou se proxectará o documental Salvaxe, tamén ás 8 da tarde. Houbo ese cambio para tentar que a xente teña mellor data para disfrutar deste ciclo. Ademais de algúns atrancos técnicos, van a ser o resto das dúas pendentes que quedan. A Aurora será, mellorito, As Neves será o 7 de novembro e tamén o venres 14 de novembro o documental Salvaxe. Máis temas. Falamos agora das charlas gratuitas para maiores sobre o manexo do teléfono móvil que está organizando o Aula CEMIT, o Aula de Informática do Concello de Cerceda, que se atopa no Centro Cívico. O pasado luns tiña lugar a primeira destas charlas e este luns que ven, día 3 de novembro, de 10 da mañán a 11 da mañán, no Aula de Informática do Centro, en este caso do Centro Cívico de Cerceda, ao lado do Auditorio Municipal. Aí se fará o seguinte ciclo de charlas: Activa a túa vida digital. Quedan pendentes dúas charlas, a deste luns e outra charla gratuita dirixida a persoas maiores para mellorar as súas capacidades digitais no emprego do móvil, especialmente alertas de emerxencia, contactos importantes, solicitar citas en sanidade, uso da cámara, videochamadas, etc. A última será o luns 10 de novembro, pero este luns día 3 hai charla. Poden participar de xeito gratuito, teñen que anotarse previamente. Poden facelo chamando ao teléfono 881 025 131 ou o teléfono móvil 644 52 99 90. Tamén poden achegarse á planta baixa do Centro Cívico, ali na oficina de informática poden anotarse. Actos festivos mañán sábado, magosto veciñal en Meirama. A Asociación Veciñal de Meirama organiza mañán sábado, día 1 de novembro, a partir das 6 da tarde, no área recreativa de Meirama, un magosto veciñal que comenzará con unha foliada, pero además, evidentemente como magosto, que haberá unha degustación de castañas.
Paralelamente hai unha exposición de cabazas, aquelas talladas, iluminadas e decoradas polos participantes. Xa cando chegue a noitiña ou anoitecer, ábrese paso o Samaín, unha procesión de cabazas coa actuación da agrupación San Martiño de Cerceda. Nesta ocasión, os organizadores animaron a todos, sin excepción de calquera idade, a participar traendo ese día mañán o seu relato ou conto de medo para a ocasión, un conto que pode ser de creación propia ou non, e tamén animan a que non só escriban, sino que lean tamén o seu propio relato. Mañán, Magosto Veciñal en Meirama, día 1 de novembro a partir das 6 da tarde. E hai máis festas en Cerceda, en este caso na parroquia de Cerceda. A semana que ven é a festa do San Martiño. Será o sábado 8 de novembro. A Comisión de Festas preparou o seguinte cartel. Comenzará cunha misa na honra ao San Martiño a 1 da tarde. Logo, no campo da feira de Cerceda, a partir das 2 da tarde, sesión vermú con disco móvil Impacto. Ás 3 da tarde, comenzará ese gran xantar popular que ten un precio de 30 euros por persoa adulta, para os máis xóvenes 15 euros, os máis pequeniños será gratuito. O menú é a base de empanada, callos, churrasco, postres e bebidas con café a fartar. Hai os tickets, aínda poden retiralos se alguén está interesado en Agroferretería Cerceda, na peluquería Peluquera ou con calquera membro da Comisión de Festas. Siga habendo máis festa pola tarde, tarde de sorpresas, e a partir das 9 da noite, verbena con disco móvil Impacto. A Comisión de Festas de novo preparou unha carpa climatizada para poder disfrutar de todos estes actos. Cambiando de tema, o Concello convocou as subvencións para entidades deportivas e culturais para este ano 2025. O Concello de Cerceda convocounas na xornada de Antonte, foron publicadas no BOE, as subvencións deportivas, culturais, deportistas e de AMPAs tamén para este ano 2025. O prazo vai a rematar o xoves 13 de novembro, sería o último día para solicitar estas axudas, xoves 13 de novembro. Pode solicitalas pola sede electrónica ou no rexistro na planta baixa do Concello. Tamén atoparán na páxina web municipal todas as bases e información destas axudas. Se teñen calquera dúbida, tamén poden chamar ao 981 68 60 68 polas mañáns. Falamos agora de obras que se están levando a cabo no noso Concello estes días e que non paran, sigue habendo continuamente obras e haberá outras que comenzarán en breve por mor dos plans de pos da Diputación e tamén plans de outras administracións, así como inversión propia do Concello. Hai obras en estes intres en Sobredafonte por máis de 100.000 euros, aquí en Cerceda, tamén a depuradora en Meirama comenzará en breve, obras en Vilamarta, en Picardel, na Guardería Municipal que ampliación, en os campos de fútbol tanto do San Martiño, no Outeiro, como en Rodís. Esas obras tamén comenzaron e xa se poden apreciar. De todo isto falamos in situ na obra de Sobredafonte co alcalde Juan Manuel Rodríguez, que nos lembraba cales están levando a cabo e cales van a comenzar. Seguramente entre esta semana e a que ven poderá estar executada esta obra de acceso a Sobredafonte, que para nós é unha gran tranquilidade, porque non hai que esquecer que está prácticamente a carón do casco urbano e, sen dúbida, hai que admitilo, era un dos accesos máis precarios que tiñamos no Concello. Vai quedar con un ancho de 5 metros, salvo nesas zonas de abanicos, que lóxicamente hai unha anchura maior, son 175 metros lineais a parte na que se obra, que acaban conectando co que xa se amañara no seu día co Agader. Aproximadamente fai 2 anos que acaba conectando tamén co parque industrial do Acevedo. Leva tamén ali 45 metros de muro para soster as terras, é unha importante mellora a nivel de firme que vai con asfalto, haberá outras melloras sin dúbida nesta zona no futuro e tamén unha mellora na circulación das augas pluviais, pero como digo, é unha obra que nos enche de satisfacción, sobre todo polo recoñecemento desa situación na que estaba previamente, que vai quedar afortunadamente ben paliada con esta mellora.
Bueno, o que mellor pode palpar se a obra está ben, se non, son os veciños, se vostede ten contacto con eles, que lle dicen? Bueno, era unha obra moi solicitada e que ademais xerou ainda máis atención polo feito de que o cartel fai tempo que fora colocado, quedaban algúns trámites pendentes. De feito, este proxecto levaba tamén unha mellora no carril en Rodís, que xa se executou fai tempo, e o certo é que, bueno, os veciños si a solicitaban, sobre todo a vida conta da situación na que estaba, pero seguro que seguirán solicitando melloras, e aí estaremos nós en función dos recursos e en función do tempo, pois ilas atendendo tamén da mellor maneira posible. Agora o que acaba agardar é que o tempo nos acompañe, que a climatoloxía non sexa adversa, e iso permitirá que entre esta semana e a que ven este executada. Unha actuación que non hai que esquecelo, que vai máis arriba dos 100.000 euros, o cal tamén denota a trascendencia, pero aquí hai pois moitas vivendas, como ben saben, cruza toda sobre da fonte, hai tamén pois o paso de maquinaria pesada e, sen dúbida, todo iso facíase merecedor deste novo acceso que, como ben digo, seguirá vivindo melloras no medio prazo, se de nós depende. Bueno, pois falamos de máis, porque hai máis obras que están executando en estes sintes. Sí, hai outras obras que se están executando. Está, por exemplo, o caso da depuradora de Meirama, que estivo parada esa obra nesta semana, seguramente se retome en cousa de medio mes. Estivo parada por unha serie de trámites que estaban pendentes de resolver con respecto á ubicación da depuradora de Meirama, que hai que recordar que vai nunha zona que previamente era da antiga Limeixa, e tamén unha obra elemental, moi solicitada, ao igual que outras obras que están pendentes en Meirama. Hoxe en día temos permiso de patrimonio, por exemplo, para rematar o aparcamento da igrexa, e rematarase seguramente durante o ano 2026, como xa teño anticipado. Vamos a recepcionar en breve os accesos a Virís, esa mellora no asfaltado de Virís, que tamén era outra zona que tiña un marxe de melloría moi importante, e sobre iso veuse actuando. O mesmo pasa co abastecemento de auga a Vilamarta, e o mesmo pasa con obras que están neste momento en execución, como ven sendo o campo de fútbol do San Martiño, que pouco a pouco pois vamos avanzando na confección desas gradas e deses vestiarios, e tamén o campo de fútbol do Rodís. Pero hai outras moitas que están neste momento xa contratadas e que en breve pois iniciaremos a súa execución. Unha delas destacada, alcalde? Pois eu destacaría moitas, non? Neste momento está o plazo de presentación de ofertas de 2 camiños que van a ser cofinanciados polo Agader na parroquia de Xasteda. Está contratado xa o acceso ao Boedo, que leva tamén mellora de abastecemento de auga en Queixas. O mesmo pasa coas pluviais no Brazal, e hai outras obras tamén que neste momento están contratadas, como veñen a ser as pluviais en Sandián, que iso leva a actuacións de mellora do firme moi necesaria, tanto en Vilarbello como en Cova das Andes, mellora do firme na zona da rúa Rosalía de Castro, no entorno da Escola Infantil Municipal, por certo, unha Escola Infantil Municipal que tamén avanza con paso firme en favor desa ampliación que no seu día pois programamos e que estamos executando. E tamén hai outra que é a mellora do camiño nas Encrobas, un camiño nas Encrobas que leva integrado nese proxecto, que é un camiño da zona de Pontoxo, outras actuacións noutras zonas, como ven sendo a mellora da conexión entre o Piñeiro e Sandián, é un muro de contención en Picardel. Todas elas actuacións moi solicitadas e que veñen a confirmar o que eu sempre teño dito, non? Que seguimos un ritmo lineal de obras durante os 4 anos que non atende a necesidades demoscópicas, senón a necesidades da veciñanza, que imos atendendo pouco a pouco, sempre con recursos limitados e sempre, lóxicamente, con intención de facer moito máis. E esa intención mantense, eu diría que incluso se incrementa. Falamos da terceira edición da Festa do Motor. Vai a ser no mes que ven, o sábado 15 de novembro, terá lugar a terceira edición da Festa do Motor de Cerceda. Todo vai a comenzar a partir das 10 da mañán, ca exposición de coches ao redor do campo da feira, de coches de compraventa, clásicos ou de competición. A 1 da tarde hai sesión vermú co dúo Primeira Fila, para dar paso despois a un gran xantar a partir das 2:30 coa pulpeira Luis Guerra a fartar. Empanada, pulpo, churrasco, bebida, postre, café e chupitos. Precio por persoa 40 euros adultos, xóvenes de 6 a 12 anos 18 euros. Hai de prazo ata o 13 de novembro para poder solicitar ou para retirar
tickets que poden retirar no bar JB en R5 Store ou con Rubén ou Gema, que son os organizadores. Pola tarde ás 5:30 hai concursos con premios para os coches máis antigos, para o máis baixo, para o máis ruidoso ou para que veña de máis lonxe. A partir das 11 da noite, verbena con varios DJs. Haberá unha carpa climatizada para disfrutar de todos estes actos. Falamos agora das axudas á natalidade porque estamos nos últimos días para poder solicitalo. Axudas ao fomento da natalidade e asentamento poboacional que convocou o Concello de Cerceda nesta anualidade 2025. En este caso son un pago único de 300 euros por fillo nacido ou por acollemento ou por adopción entre o 1 de novembro do ano 2024 e o 30 de outubro deste ano. Hai de prazo para solicitala ata o día 30 do próximo mes de novembro. Poden solicitala no rexistro, na planta baixa do Concello, de xeito presencial, ou poden solicitalo en internet, na sede electrónica do Concello de Cerceda. Un Concello de Cerceda que ten a dispor de calquera veciño unha oficina de rexistro clave para poder facer, en este caso solicitar as credenciais digitais do rexistro clave para poder relacionarse electrónicamente coas administracións sin ter que achegarse á Coruña, por exemplo, ou a outros puntos fora de Cerceda. A obtención da certificación clave realízase de xeito presencial en Cerceda, na Casa Consistorial. Calquera persoa que así o desexe pode obter de xeito presencial a identificación clave necesaria para acceder aos servicios digitais. Unha acreditación que se fai nunha oficina do Concello ante un empregado público que verificará a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil, aonde chega a mensaxe SMS de benvida ao sistema. Lembren que clave é un sistema que permite a identificación ante as diferentes administracións públicas para facer calquera trámite, en este caso, pois importante nos días que estamos. E xa despois de todo elo, imos a lembrarlles e a falarlles do punto limpo, porque o Concello de Cerceda dispón de un punto limpo para depositar o lixo voluminoso ou aquel que non pode ir aos lugares habituais, como son os colectores na rúa, polo seu tamaño, polas súas características. Lembrarlle que todos os últimos venres de mes hai unha recollida porta a porta, pero o último venres de mes foi hoxe, e hoxe xa foi esa recollida. E se vostede ten ese lixo voluminoso e quere desfacerse del, pode facelo de xeito gratuito no punto limpo de Cerceda. Está no Acevedo, no polígono industrial do Acevedo, na zona sur. O punto limpo está aberto martes e xoves polas mañáns de 9 a 2 e tamén os sábados pola mañán de 9 a 2. Deportes de fin de semana donde temos parón en moitas categorías por mor da festividade, pero algúns encontros sí que se disputan. Por exemplo, na primeira categoría Galicia, o Queixas xoga na casa o domingo. Queixas Camariñas, o partido é o domingo ás 4:30 da tarde no campo da Revoltas. Un Queixas que está na primeira Galicia, nun grupo novo para el e que ven de caer derrotado pola mínima a pasada fin de semana, pero pretende que na casa o Queixas volva a estar intratable e consiga 3 puntos máis. En este caso, Queixas Camariñas o domingo ás 4:30 no campo da Revolta. Na terceira Galicia non hai xornada, nin tampouco nos juveniles, si hai xornada no fútbol femenino, na terceira división galega de fútbol femenino. O Atlético Cercedense xoga o domingo na casa contra o Milladoiro. Atlético Cercedense femenino, Milladoiro, o domingo ás 12 do mediodía no campo do Roxo. Como decíamos, non hai xornada nos juveniles, pero si hai xornada na Liga Cadete. Os cadetes xogan en Pallosaco. Pallosaco B, Atlético Cercedense Cadete, mañán sábado ás 7 da tarde no campo da Porta Santa. Non hai xornada nin infantís, nin alevíns, nin benxamíns, e tampouco hai xornada no fútbol de veteranos que descansan nesta xornada. En canto tempo, mañán sábado será unha xornada de transición na que Galicia irá gañando influencia anticiclónica. A xornada preséntase con ceos parcialmente anubrados con algún chubasco a primeira hora que irá remitindo pola tarde. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso, mentras que as máximas non manterán cambios ou non manterán
cambios significativos. O vento soprará frouxo de componente oeste con intervalos de moderados no litoral norte. Para mañán vai aumentando ou vai vendo xa mellor tempo, alternancia de nubes e claros, e o domingo xa será aínda mellor. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.